Ante un teatro principal cheo, Miguel Anxo Fernández Lores reivindicou os éxitos do xa coñecido como modelo Pontevedra, unha aposta que comezou coa súa chegada á alcaldía hai xa 25 anos. Pontevedra avanzou nestes 25 anos máis que a maioría das cidades en 50 anos. Este é un inmenso logro, é un mérito colectivo, é un logro de todas e de todos os que lle queremos a Pontevedra, independentemente das diferencias que poidamos ter entre nós. A calidade de vida, solucións para o ciclo da auga, as zonas de baixas emisións ou a compostaxe son algúns dos fitos sinalados dende a tribuna polo rexedor. Fernández Lores falou de éxitos, pero tamén de retos. As etapas máis importantes, dixo, aínda están por percorrer. O cambio climático, o avance tecnolóxico e a inteligencia artificial, o envellecemento da población, adiantarse, adaptarse, non vai ser fácil. Vai exixir estar en tensión, usar moita inteligencia, moita ilusión, moita razón e moito máis corazón. Pero estou convencido de que Pontevedra vai a superar todos estes retos con éxito. Pontevedra non vai a renunciar a seguir avanzando e a ser un concello de vanguarda. Tamén falou de éxitos a voceira nacional do BNG. Ana Pontón demostrou o seu agradecemento e orgullo polo traballo feito por Fernández Lores e os seus equipos neste tempo na cidade e advertiu, hai Lores para dar e tomar. E nós hoxe non estamos aquí con nostalgia do pasado, nin para mirar atrás, o contrario, estamos aquí porque temos entusiasmo e ideas para o futuro. E isto é algo que a min, por lo menos, sempre me transmite Miguel. Miguel non fala do que xa fixo, non fala do que xa se conseguiu na cidade. El sempre está pensando en como pode mellorar Pontevedra. Con este acto político culmina a celebración dos 25 anos da chegada de Fernández Lores á alcaldía pontevedresa. No teatro estivo arroupado por numerosas persoas da súa confianza e por moitos dos que foron membros dos seus equipos nestes anos.